día que hoxe para caliente a agua porque que facía bastante frío, ayer estaba congelada. Ai, eu traigo tanta ropa hoy para lavar. Sí, Ai, eu traigo a dos netos e a de todos os demás. ai, traigo moita, traes moita. Ai, pois eu non. Ai, eu fora de cima para semana. Sí, ai, así bien. Eu estou moi mala da espalda, Ai, non te queixes, non te vas dar para lavar. Ai, sí, acordades vos cando íamos lavar as tripas? Ai, aquela sí que estaba fría, Eu facía a mi madre. Aquelo, ai, Sí. e cheiraban. Ibas alá ao río cun carabullo, había que darlles a volta. Facíamos as morcillas. Estaba auga fría, congelada. E nunca ben lavadas eran. No, sempre cheiraban. Eu son de Mañón e lavábamos nun pozo de particular. Estaba nun campo, era de chantas tamén, e lavaba ali. E despois botábamos a roupa a clareo, había unha fonte tamén de onde viña a agua, ali bebían as vacas, outra para coller a agua, que tamén se bebía dela, e despois había que coller as tinas de roupa e ir con elas para o tendereiro que non se tendía ali ao lado, se tendía máis arriba, ao pé das casas, e había que coller as tinas na cabeza e leválas e tender. Pois eu tampouco lavei neste lavadero, viño dos Castros, e ali lavábamos dous veciños que éramos tamén, un pociño feito así á mao, con unhas chantas, además había ali a fonte, e despois había que clareala tamén. Ao principio clareábamosla ali na reja, que había un regadío, despois se roubáronla, tiñamos que levála a clarear para arriba para as casas e volver para a fonte con ela a lavar. E despois volver a levar arriba e secala arriba a pé das casas. Era o que había. Miradas as patas, este é de cabaré, Ai, Igual me pusiste ese camisón. Ai, este era cando era nova, para que o home funcionara. Yo pensé que me pusieron esta noche. Ibase catina na cabeza e íbamos por un camiño, ao mellor habería, eu que sei, 200 metros, un camiño moi estreitiño que tiñas que ir maniobrando para non caer, porque era un camiño así estreitiño. E despois na fonte, claro, na fonte sempre se pasaba ben, porque cantabas, contabas contos, mentras que a roupa clareaba. Porque claro, de ir de verano que ibas ben, pero de inverno era moi jorobado ir lavar, Eu que tiña sabañós e todo, oi. O xabón usábase lagarto e o xabón que facían tamén na casa. E despois o proceso, pois, depende dos fillos que houbera na casa. Na miña casa, por exemplo, éramos 5. Entonces era moito que facía falta. Nas casas o baño era nunha esquina do cuarto e iba, era como un furado e iba para a cuadra das vacas, non había baño. E lavar, nos lavaban nestas tinas, eu acórdome que miñas hermanas máis grandes nos lavaban no cuarto na tina, entonces eu acórdome, pobre, que nos poñían xabón deste de lagarto. E claro, cando empezaba aquí facíanche unhas cosquillas, iba a agua toda polo suelo, un desastre. Pero lavar tamén nos lavaban os sábados ou domingos, creo que era cando tocaba baño, o demais non se lavaba por semana, non nos bañaban, Donde iba eu era máis pequeniño e además era pedras, non era de cemento, era cunhas pedras, sabes? O do carroceiro? No carroceiro, indo para Mañón. Este é antigo, Este é antigo. Pois, eu vivía nun lugar que chaman Casal de Sande, que é o último despois de pasar o puente, para arriba. E viñemos lavar, de verano, lavábamos no río Sor, no río Grande, porque non había tanta auga, temos ali unhas pedrinhas e lavábamos ali. No inverno viñamos ao puente, que
que non había lavadero, había outras pedriñas ali para lavar, e lavábamos ali de rodillas. En Casal de Sande, na miña casa, onde nacín eu, non había agua corriente en todo o lugar. Había que lle chamaban aljíbers, e xuntábase a que chovía de inverno para, pero duraba pouco tempo duraba. E despois carreábamos nunhas tinas grandes que había de roupa, na cabeza para arriba do Río Grande, para Casal de Sande. E máis 2 cubos na mano, así, colgados para levar bastante. E no que levábamos na cabeza, botámoslle uns ramos de calquer cousa para que non vertera. Naquele lugar mesmo onde nacín eu, todos tiñan vacas. E traíamos todos os días as vacas a beber ao Río Grande, porque non había auga para darlles arriba. Para as labores da casa era do río, lavábamos do río. Pero para beber había un camiño que viña a un sitio que chaman a Pasada, que é un pouco máis para arriba no Río Grande, pero un pouco máis para arriba. Dos veranos aí había pouca auga. E había unha fonte que chamaban a fonte do Souto Vello. E ali levábamos as botelliñas de auga para comer, para beber, para as casas, sí. Lavei no lavadero da Fonte d'Horta, que era... Eu nacín alá no Barral de Arriba. Antes non era como agora, claro, que era de pedras. Laxes que había para eso, e só se podía lavar por un lado. E tiñamos a fonte ali, que daba justo ir de inverno a lavar porque estaba a auga da fonte estaba templada. Había que ir lavar a un lavadero común, chamaban a fonte de roca, era un lavadero grande, collían 5 ou 6 personas collían ali. Lavabas, poñías a roupa a remollo, despois tiñas que volver a aclarala, a que era blanca poñíala a clareo, a que era oscura igual xa valía para aclarar, e despois atendela e a secala. E a pasar pola outra que estaba a clareo. Sempre se deixaba un día ou 2. Botar a lavar, pois, que sei eu, media hora, 3/4 de hora, según a roupa que leváramos, e lavar máis ben os primeiros días de semana, porque as camas cambiaban o domingo, porque o sábado había que traballar. E íbamos o lunes lavar. Xa había quen iba o domingo pola tarde para ter o lunes libre. Na miña casa tuvemos un pouco de suerte porque habían feito un pozo de barrena e entonces ali durante o inverno tiñamos agua para os animales e para nosotros. Pero despois no verano que se achicaba había que ir tamén á fonte cos animales, darlles de beber e ir con caldeiros. Esa auga usábase para facer a comida, para asearnos nosotros na casa, e daquela tamén había un costumbre que, gracias a Dios, despois foi desaparecendo, que se lles facía caldadas aos animales. Se lles poñía unha verdura con pouco de fariña e calentábaselles a auga. Entón, ese é o que se lles daba en vez de café. Como nos aseábamos, levaba un taburete, que non había outros bancos, nada máis que uns taburetes redondos, poñía unha palangana con auga morna, que non fora moi quente, poñía fora, metía a cabeza e lavábame hasta aquí, hasta o sombreiro, e despois os pés. Hostia, iba indo para baixo, como xa... Despois hasta os pés. Xa iba caendo a auga e así. E pasábamoslo ben, porque unha contaba unha cousa, outra contaba outra, e ríamos, non? Sí, máis ben as disputas a veces era por eso, porque igual estaba lavando unha señora aquí que estaba aclarando a roupa e poñíase outra aquí que traía a roupa sucia. Entón, aí a veces había disputas, porque ao mellor se lle dicías á señora, mira, non me laves esa roupa aí porque me estás manchando a auga para aclarar a miña, pois igual se enfadaba e empezaban a veces as discusións. O que peor despois era poñer o caldeiro na cabeza e eu facía unha molida moi redonda, con
cun cacho de trapo que levaba da casa e facía eu un molido redondo e poñía na cabeza. E despois, encima daquilo, eu tiña que andar con cuidado para poñer o cacharro de plástico, que xa era de plástico, que xa non era unha tina normal. E viña vindo para a casa. E pois xa tiñamos o noso, na miña casa onde estábamos miña mãe, mas meu pai, tiñan un muro, e eu subíame ao muro, papá xa me chantaron os paus para que eu colgara a roupa, entón poñíame un cordel dun a outro, e así. Da ponte? Non, Da ponte? do lavadero da Onde ponte. están estes... E poñeríanllos agora, antes nos Ai, tiñan. antes nos tiña, non? No. Por iso eu digo que non... Este lavadero que é o de Soutullo, eso agora fixo o ayuntamento, pero antes era o lavadero que tiñamos, non era lavadero, era unha fonte onde cartábamos a auga cando éramos pequenas. Pero agora é diferente, que agora, como xa temos na casa, xa é un lavadero novo. Pois este lavadero do Soutullo fíxose no 88, fixo o ayuntamiento. É verdad que nos veu moi ben porque era moi cómodo lavar nel. Eu fui moitas veces lavar roupa, mas ben así a nova, porque me daba non sei que metela na lavadora, a nova, lavei moita roupa. Tiñamos un pozo para ir lavar ali ao lado da casa, que se chamaba o Xurrión. Agora está abandonado, con silvas e felgos, pero lavábamos 4 ou 5 personas ali. Viña dunha fonte, a auga viña dunha fonte para o pozo, e aquela fonte era moi boa para beber tamén. E íbamos cunha sella na cabeza a buscala. Era un pozo, o sea, de 2 casas solo, de pedra. Tiña a súa propia fonte, e lavábamos solamente 2 personas, o sea, 2 familias. Dali tamén collíamos auga para todo, para beber, para ducharse, para os animales, para todo. Levábamosla en cubos. Tamén estuve en Viveiro, tamén lavei nun pozo, en Viveiro, na casa de miña abuela, que non me acordo como se chamaba, pero bueno, ali íbamos lavar os domingos, xuntábamos unha pila de xente, pasábamoslo ali pipa, falábamos, compañeiras dali de Viveiro, éramos todas cativas novas, e pasábamoslo ali bárbaro. Bueno, nosotros lavábamos no lugar do Caroceiro, un lavadero pequeno, porque era da casa, e despois, a parte de arriba do camiño había outro que ali podía lavar quen quixera, o noso era privado, e estaba ali a fonte, que nace tamén no noso monte. E, bueno, íbamos lavar ali, estaba cerca da casa e levábamos a roupa a poucos, había un campo grande onde se poñía a roupa a clareo, e despois había que ir a regar con auga con xabón para que clareara máis, porque era roupa de interior, sábanas e iso, a roupa oscura deixábase sempre para o final. E, bueno, tamén, claro, pasaban as vacas por ali, e a veces ensuciaban a auga, que vivían no pozo que estaba a parte de arriba, e máis nunha fosa que tiñamos nosotros feita no noso monte para as vacas da casa, pero sempre se revolvía a auga e había que facer un espacio de tempo. Eu, como era cativa, pois mandábanme mirar a ver se estaba limpio para ir lavar algunha roupa naquele momento que estaba a clareo. No verano, como había pouca auga, íbamos lavar tamén a outro que hai ali a parte de baixo da carretera, no fondo que se chamaba a Fonte de Ferrocamigo. Era un lavadero pequeno, pero, bueno, tiña máis auga. Ou o rego cavado, que é tirando por o camiño que iba hacia Loiva, vai hacia os montes, pois ali había un lavadero grande que era no verano cando se utilizaba para lavar todos, porque non tiñamos auga suficiente para lavar nosotros, e xa nos quedaba un pouquiño máis lexos, e había que levar en baldes, porque antes as tinas había únicamente unhas tinas de zinc, pero levábanse a roupa en paxes de bimpe, e así se carretaba como podían, e xa digo, moito clareo de roupa olía que daba gusto, eso sí que era daba gusto, un olor que agora por moito ole suavizante ou detergente, pero nunca jamás o olor de esa roupa.
E agora ainda o utilizo, agora mesmo ainda o limpiei fai pouco, para lavar alfombras, para lavar tenis, para todo iso, pois bueno, ainda sirve de algo. O que pasa que vai un pouquiño deteriorado. Lavaba nun que había onde eu vivo, que se chama Pesigueiro, que era de chantas, e íbamos a lavar ali. Non tiñamos ningún día en especial para ir a lavar, cando había roupa. E aparte, eu lavaba para outras personas, para o Marcelo lle chamaban, que morreu, que en paz descanse, Lola vive, e miña má iba a lavar a Casa Urbano a Castiñeiras, eu lavaba no pozo de San Mamés, e miña má lavaba no pozo da Graña, lle chamaban a Graña dos Carunchos. Nada máis deso, o sea, lavábamos pa xente así cando nos chamaban. Había outro río ali en riba, e outro no Porto, xunto á fonte do Cachón, pero eran descapotables, que non era como máis tapado. E con todo eso chovía dentro, e aqueles non aclisaban baldíos. Pois ali era onde se iba a fonte, as de baixo, porque non viñan aquí en riba, non sabes? Entón se iban ali. E había outra, que así debaixo da parede, había tamén que se chamaba a Fontaíña. E ali íbamos co caldeiro e un cazo. E ali rascábamos así seguido, xa tiña a feitura de rascar, para encher o caldeiro, ali. E había un río pequeno, que agora que abrir ese camiño, porque por aí abaixo había un caneiro, que non había casas aí nos xardís, había casas. Pero despois tapouse todo por aí abaixo, e ese lavadero tapouse tamén. E despois co caldeiro nos levábamos a auga para a casa. Eu levaba así, na mano, e cando despois poñíamos así, ves, o caldeiro así. Non sabes? Entón, ao collelo así, meu pai poñaña aquí para poñelo aquí. Entón, unha irmá collía por ali e a outra collía por aquí. E así levábamos. Ou á cabeza. Tíamos o molido e levábamoslo á cabeza. Meu irmão, que xa morreu tamén, levaba unha sella. E levaba a cabeza tamén, por aí arriba. Todos carretaban na auga, porque era para todo, a auga era para todo. Viñan de cedeira, iban a largar, e cando collían o peixe, que os collía aquí un coche, un camión aquí, cargaban o peixe para cedeira. E eles seguían aquí para ir para o mar. Entón, para fazer a comida e todo eso, viñan aquí á fonte ou ali embaixo á fonte do Cachón. Todos os días, porque viñan os barcos, pero igual viñan 7 ou 8 barcos. Sí, todos os días. Aquela non xa había roupa boa. Non, miña filla, non é. E ao mellor quitábamosla pola mañá e tendíamola pola tarde para poñer mañá outra vez. O que pensas? E un día cheguei toda mollada a San Pedro Avares, que había festa, e o vestido era delgadiño. E anduven pola playa, umas as miñas amigas, e xa secou para a festa pola tarde. Mira que gordo era. Temos que vir limpar un pouquiño o río, porque non ves como están estas ervas. Que hai que limpalas, porque se vai a auga toda e cría máis musgo, de todo. Ai, sí, eso é verdade. Claro, había, como antes, todas as casas estaban cheas de xente, había casas de 6 ou 7 personas, e ora hai unha, dúas. Ninguna. Ninguna. Hai 2 ou 3. Sí. Casas ou 4 ou 5. Sí. Hai moita xente viña, hasta había becerriñas. Chégate palo, chégate pa aquí. Aí non collemos, se non collemos, arréglate. Pero aquí tamén non pasábamos ben. Pasábamos porque xa sempre contábamos contos, contábamos chistes. Había unha señora que era daqui e o home berráballe porque lle dicía que non iba por río nada máis que para dar a lengua, que non facía nada máis que ir por río, que non quería... E dixo el, ai sí, espera que agora non vou esta semana e vouche poñer ali a roupa no montón e despois hasme dicir, onde vai a roupa de cambiar? Ai, pois tela aí no montón sin lavar, non me dis que sempre vou por río. Ai, pois, agora aguantas, e se non deixaras mire, porque no río pasábamoslo ben tamén. Tiráramos a roupa aí no montón,
E entonces, según íbamos lavando, así a tirábamos aí no campo no montón, hasta, ou nunha bañera para que plantara. Había, que viña un cheo de traballar, e de noite, claro, era cando se viña a auga, pero ás veces chegábamos a xente desde aquí a acolá, aos canos, por rolda, mas eu, mas tú, e íbamos indo, casellas na cabeza cunha molida na cabeza e levábamos os cubos, aí levábamos un de cada vez, porque dous non se poden poñer na cabeza, e demais, se levabas un na cabeza e outro na mano, non había equilibrio. E foi pasando o tempo hasta que viñeron as lavadoras, pero bueno, as lavadoras aínda, caberá que viñeron. Xa as lavadoras. Aí cando nos veu a lavadora, iso era unha divinidade, iso moito prestaba, porque despois xa era outra vida, e ponse a lavadora e ala, que lave ela. E nosotros, mentres tanto, miramos a televisión, outra cousa. As lavadoras, ai, Dios las conserve. Ai, sí, cambiou moito o mundo, cambiou, pero bueno, tampouco non queremos deixar perder isto, porque isto tamén é unha cousa que dá-nos gusto velo limpio, e dá-nos gusto velo que esteña ben posto. A muller está na cabra que ainda non xogou. Ainda choveu aí un cacho. Pero aquí como hai que sentar así,